Andoume pa aquí. Non sei se virá, a min Rosa non me dixo nada. O sea, que outra obra sin carpinteiro, lo. Rosa dixo que viña. Se non veu contigo, Rosa tamén non avisa. Chegamos á obra e somos os tres de sempre. E despois ainda aumenta choios a maiores e eu creo que, non sei, así non debería ser. Bueno, pois vamos baixar as cousas. Pois eu baixo as cousas e marcho outra vez para ali, Venga. Lito xa se puxo a rosmar, e que xa non ven Carlos, non sei que, bueno, ao final xa levamos 2 ou 3 obras vindo os 3 ós, e así creo que tampouco, Adri, Que tal, Carlos? ¿qué tal? ¿Cómo estás? Non vas vir pola obra ou que? E tuvemos que chamar a Carlos porque isto xa é unha broma, aquí cada vez somos menos. Non contedes comigo 2-3 semanas, Eu manqueime outro día. Eu non sei se neste equipo de aquí de Galicia Bonita somos todos torpes ou non entendo. Tío, o que me parece a min, Carlos, é que te enteraches que había que fazer aquí unha soleira de madeira, e xa me queres emplomar a min. Sí, esta é razón. Bueno, a verdade é que non o sabía, pero xa que o dis. Pero bueno, Rosa xa me mandou unhas fotos dunha mesa que fixeches. Sí. Agora xa non tens excusa, xa non me necesitades. Sí, pero xa se nos están acabando as ideas. Igual tes que dicirnos como fazer a outra. Fixemos unha e xa non temos feito máis. Bueno, mandoche unha foto e tirades. Vale, pois nada, recupérate a ver se nos amañamos logo. Bueno, pues nada. Pois a ver se ven á próxima obra, porque el tampouco veo moi claro, Salta encima do meu pé e rompeme un. Se así tamén pillo abaixo eu e non veño tampouco. Amarra, dábache que amarra. Eu por máis que o intento non me manco. Xa lle dixen a Adrián que me saltara nos pés, a ver se me facía un esguince. A reforma de Lalín arrinca coa clásica falta de persoal e continúa con outro clásico. Que? Mira, pai, cada día buscar un mellor sitios, A ver, Aí as pedras nas rodas, En realidad é para retarte, a ver, retarme, sí. a ver como Se piloto. teño visto entradas para urros máis anchas, Por aquí ainda, bueno, ainda é algo ancho, pero ali na entrada xa nada que na case non se ve ningún camiño. Descargamos aquí, non queda outra. Teremos que descargar. Pois tira todo para baixo. Tiramos xa todo aquí. Vale, Por pues, xa levar a Rosa toda a man palo. E os camineiros xa nos dixo, bueno, nós xa pasamos porque parece que canto máis vos decimos que ainda o facedes peor. Bueno, Mati, desta vez menos pistolita e máis masa. Moi ben, no? Aquí non hai pintura, aquí vai tocar a hormigonera e facer masa e máis masa. Trátanme como se nunca fixera masa, ou non sei. Pensan que o traballo fino é o pintor, pero non é así, Outra das actitudes habituais do equipo de Galicia Bonita é a de provocar ao novato. Mais Matías non semella o típico que achanta a primeira de cambio. Tes que esperar un pouco, están baixando material. Fune a avisar ao do contenedor que tiña que esperar. A pá, o chimpín e a elevadora arrincaron en Liñares co contakilómetros marcando un e os operarios xa co depósito na reserva. E marchou da maquinaria e xa chegou o contedor. Bueno, pero este ainda pasou. Isto debería pasar, a mano non lo vamos, Buenas. Moi buenas, hombre. Vas. Darás pasado pa aí? Si, eu vexo ali un que está así medio de lado, pero eu penso que si. Despois en baixo hai sitio para virar. Sí. Falta un semáforo, pero hai unha glorieta. Pois ainda deu volta aí na rotonda que ten coa piscina. E baixo ata baixo, porque o do contenedor sí que non nos movemos, Víctor, vas te bañar ou que? Vai ter complicado nesta, Non, Diego, porque como vou piñar o contenedor aquí, igual te estorba para bañar. A ver, se non enchemos o contenedor de auga, hai dúas. E o Litos anda mirando para a piscina, tanto mirar para a piscina, mas tanto carallo, que se poña a traballar que está sempre co mesmo rollo. Alitos cheganlle as directas do seu xefe de obra e as indirectas da súa xefa suprema en forma de palés de morteiro. Carallo, nesta obra Rosa por outra o material, debe querer que traballemos. Parece que nos fai caso. Buenas. Botarémoslo ali dentro. Rosa acertou na logística en Lalín para evitar calquera motivo para librar do chollo. Imo a montar andamio, a ver, polo menos para facer algo. Matías arrincou con enerxía o que semella será unha verdadeira proba de lume. Matías nesta obra vai ver o que é estar toda a semana carretando sacos de cementos e facendo masa. E non dando ya a pistolita toda a semana. Semella que Matías non será o único que cambiaría de rol por un tempo. A ver, Que? ti axúdasme ou que? Porque queredes tortilla? Eu non dou feito a tortilla que estou mal e dói má espalda. Se Axudade. é para fazer a tortilla, eu axudo. Eu digo Bueno, a pues Adrián veña. que vou ao baño e xa está. Veña, ti ponte a pelar as patacas que eu non podo estar de pé. Pero dame un pelador. Eu non sei o que é un pelador na miña vida. Eu, coitelo, sempre. Ti non sabes pelar as patacas con coitelo. Eu sei, pero mellor vai media pataca. É igual, ó, non te preocupes, xa compraremos máis. Rosma continuamente, veña a roñar e veña a roñar. Pero bueno, vai facendo. Mira, mira como pela pataca. Ah, mira como sabes. Esta muller non ten ningún pelador para patacas. Vai vir Rosa, non?
Mira. Pois, se tiver en Rosa, hai que ter a tortilla feita. o que lle- pero a Rosa dille que a fixache tú, que non a fixen eu, senón... Que ela xa o outro día xa non quiso bizcocho nin nada. Ali onde son eu, a pataca cortes máis fina. Nada, ti. Cortes así, Cuidado, un xa cachillo, verás. así, sabes? E despois ainda me decía que as cortaba eu moi gordas. Vais a ver ele, é como se eu lle digo como ten que facer a masa. Estaba eu e a Mati ali montando o andamio. E non sei como vexo a Litos pola ventana cortando ali as patacas. Ainda nunca unha pataca cortou na súa vida, ainda a cortar máis. Boa, Mati, hai unha cepa aí. Sí. Hola. Hola, Rosa. Hola, Rosa. Ei, que? ¿Qué tal? Arrancastes? Sí, pero hai unha cepa aí que nesa non arrancamos. Pois non te pelees moito con ela, Xa non. Que hai moito que facer e, bueno, instalados é pouco máis. Ei, hola, que fas? Unha tortilla. Non me creo eu que estés facendo ti unha tortilla. Estarás perdendo o tempo. A eso sí. Eso pode ser, por non te pelear ca cepa, és capaz de te pelear cos ovos e as patacas. Ai, pero tes un delantal. E que pensas? Pero tú que pensas? Que non se fazer unha tortilla? A min pídeme da casa unha axuda, axúdolle. Hai tempo para todo, hai tempo para cortar pataca, hai tempo para fazer masa, hai tempo para todo hai tempo. Bueno, está ben, veña, va, de acordo. Pero, sabes, o de sempre. É luns, parece que falta moito tempo, pero estes dous homes están aí É lo que peleándose. pensas, que non fixemos nada. Eu puxome a fazer porque xa fixo o meu traballo. Baixamos as máquinas do quinto pino, porque as carreteras son como sempre. Baixamos o material, baixamos as furgonetas hasta aquí, baixamos as máquinas, puxámonos a fazer os andamios. E fixamos outra cousa máis. Sabes o qué? O qué? Chamar a Carles. Sendo tres, recebar toda a casa, mas fazer todo o choio, moi ben. Carlos tivo ese contratempo, non pode vir, outras veces, pois pasoulle outra xente. E aquí eles tamén algo terán que decir, os teus Non, compañeiros. quen tens que dicir é tú, que a ver quen vai fazer isto ahora, que isto ibas a fazer de madeira. Bueno, pasou o que pasou, e agora temos que buscar unha solución. Dende logo así non vai quedar. E se non pode ir en madeira, porque non temos carpinteiro, pois ao mellor hai que poñer unha plaqueta. Dale, plaqueta! A ver, Litos, nin... Fala con eles, a min é... Mira, contigo xa non iba a falar, porque creo que ti, plaqueta, non sabes colocar. Sí, Ou oh. sabes, aprendeches? Sí, cortar patacas, plantar cebolas e colocar plaqueta. Pois non o digas dúas Fala veces, con sabes eles, se vai fala con eles que é tocar. que vai poñer a plaqueta, eu non vou Sabe poñer. colocar plaqueta? Ai, non sei, eu nunca Nin vi. idea. Matías, ti sabes colocar plaqueta? Algo. Algo, nada, outro que non sabe. Adrián. Eu tampouco. Non, ti sabes, ti sabes. Rosa xa dixo que, claro, ahora non vir Carlos non podía facer a soleira de madeira, que a ver que lle facíamos e tal, se podíamos, bueno, xa lle dixen eu, mira, xa o fago eu por non estar perdendo aí o tempo nin oindo xa a ninguén. Eles que fagan máis, eu tirar aí 4 plaquetas non me leva tanto tempo, como se lle queres poñer esta acera tamén. Dicelle, sí, a plaqueta poño eu, que traballo. Anda que non lle bota cara a este tío, Pois nada, arranxado. Eu encárgome da plaqueta, bueno, vou falar con Maripaz, A ver, pero plaqueta, veña, cemento, aquí col... tedes a tortilla, se me podes coller, por Ai. favor. Mira, Que mira non que dou, tortilla aprésame. fixen. Notas que non fixeches ti. Fixo. Fixen. A pinta... Fixen uno. Carai, Fixeches. como ule, Fixo o máis importante, bater os ovos e pelar as patacas. Pois mira, acabo de botarlle unha bronca E logo? por non estar traballando. Pois Ahora xa estaba non comes. traballando aí dentro. Pero igual me conquista con esa... Pois sí. Non me ofreces? No, está enfadado contigo. A Rosa moito lle os modelitos que se andaba perdendo tempo na cociña, que se non sei que, non sei canto, pero ao final dixolle que lle guardara un anaco de tortilla tamén. A ver, Venga, Litos, come, a ver, Rosiña, sabes non que morras de fame. despois dun enfado, Litiños, verdad? Está sin jota de sal. A patata é dura como un zapato. Isto non se traja. Maripaz, mira o que te está dicindo de como fixaxe a tortilla. Eu son Maripaz e tiro ya na cara e digo, come, abra a boca. Eu tiña que comentar así unha cousiña. Tivemos un problema. Carlos, sabes, o carpinteiro, Sí. mancouse. Tuvo un golpe. Sí, e non vai poder por vir. favor, Que Cousas... ilusión que me facía a min que me fixera cousas en madeira. Sei, no, e nós tamén... Ademais, como traballa, co que me gusta a min a madeira, ca pedra e todo. Xa acordamos, Adrián máis eu, verdad? Que chemos a colocar pois unha cerámica para exteriores. Pareceche ben? bueno. Así con un aire rústico, Sí, que non non hai outro remedio. resbale, e que sin carpinteiro... Xa, eu levei moito disgusto porque agora vanme poñer plaqueta e non é o mesmo. Espera que eu levo o último cacho. Sí, moi ben, chegaste xusto para comer, que raro. Estaba xa todo programado. Que Xa me raro dixera un que pasariño chegas que estabas xusto facendo pa tortilla. comer. Gracias, falamos, Gracias, veña, Rosa, chao. chao. Chao.